Pois hoxe é o cuarto día e, bueno, estivemos en uns eventos moi interesantes. O primeiro deles estaba moi centrado en Brasil, unha perspectiva do que a xente de Brasil, tanto nas zonas de costa como nas zonas de interior, pensan do océano. O sea, que moitos deles non teñen un nexo sobre o océano, pensan que todos os actos que fan pois non va a revertir no océano, como de tirar os plásticos, etc. E cales serán as solucións para poder revertir este aspecto. E despois, bueno, pasamos a unha sala onde se estaba explicando un pouco os procesos de acidificación no océano, cun panel de expertos de todo o mundo, de todos os países dos 5 continentes, explicando un pouquiño os procesos de acidificación e como estaban influindo sobre, bueno, pues as especies mariñas.